Bueno, vou vos presentando. Damián Otero é natural do Ío, é graduado en Historia, máster en Arqueoloxía e leva dende neno vencellado o mundo do entroido, porque foi, entre outras cosas, aparte de participar, non como di a propia conferencia, o Carnaval de Ío dende dentro, aparte de participar dende neno no Carnaval de Ío, foi presidente durante 3 anos da propia organización do Carnaval, non? E, bueno, e aparte ten colaborado en distintas asociacións, o sea, está vinculado ao mundo do asociacionismo tamén dende hai tempo. O ano pasado tivemos unha conferencia de Xerardo Santomé, que é antropólogo e un músico excepcional, e falou precisamente do entroido de Ío, dende unha perspectiva, digamos, bueno, el ten participado como músico, pero non é dali, digamos, unha perspectiva dende fora, de estudio, e eles estaban ali e hoxe, este ano, queremos ter a visión da propia xente que organiza, participa e vive o entroido dende dentro, pois para ter tamén esa outra perspectiva que o que nos interesa aquí, como dixen onte, a visión do que investiga e a visión do que participa, vive e mantén activa esta celebración ritual que o noso entroido, ou na zona de Ío, que ten un aspecto tamén moi lúdico, e eles denominan Carnaval, tamén, chaman Carnaval de Ío. Entón, xa, sin máis, gracias, menos mal que temos aquí a Xan pendiente todo, sin máis preámbulo, douche paso e poñoche o micro para que o micro non é para amplificar, sino que é para gravar e que quede ben. Vale. Bueno, moitas gracias a todos por vir. Quería, antes de empezar, agradecer a Rafa, e a todo o equipo da Saga por terme convidado aquí. É certo que vin o ano pasado, moi interesante, por motivos alleos a todo isto, non puiden estar nin onte, nin os nas conferencias que hubo hasta ahora, vamos. Gustaría, non? Como dixo Rafa, o ano pasado, unha presentación, considero que bastante boa, pero que había aspectos do noso carnaval que non se explicaron, non me gustou como, personalmente, como quedan explicados, non? Entón, a mellor que criticar, pois prefiro ofrecer a miña colaboración e colaborar porque todo teña outra visión, non? Bueno, decidí poñer unha aposta pola tradición porque o noso carnaval, a igual que moitos carnavales de toda Galicia, eu, bueno, fun presidente, como dixo el, durante 3 anos dunha comparsa. Este ano fun gaiteiro tamén, o sea, tamén me vin desde o lado do música. Teño ido a tocar a Xinzo, o Leiro, e teño visto outros carnavales, non? A xente que vive e tal. Hai un problema xeral, non? Sobre falta de respeto e dificultades para desenvolver o carnaval como se estaba desenvolvendo, como era o seu ambiente natural, non? Para min non é unha festa máis, para min é a festa. Non sei, se convertimos no carnaval noutra festa máis, pois carece de sentido, convertese en salir de festa disfrazado, non? Para min ten outro sentido, non? Que entender e explicar esta presentación. Bueno, Ío é unha parroquia que pertence ao concello de Cangas, está no extremo máis occidental, terra de mariñeiros toda a vida, ende que por tamaño sexa máis grande é a menos poboada, non? Quizás sea dos marcos máis rurales que quedan dentro do que se pode chamar rural no Morrazo, non? Que queda na comarca, na zona. E bueno, a xente, ainda que ahora as novas generacións se dedican ao sector servicios ou estudiamos ou tal, tradicionalmente a xente era sobre todo mariñeira, non? E bueno, decidín dividir a presentación en 2 bloques generales. Primeiro vou a falar do Carnaval de Ío, as características que ten, non? Desde un punto de vista evolutivo. Vou aproveitar un recurso que tamén se utilizou aquí o ano pasado, como foi o vídeo, que hai un vídeo do ano 51, pero vou utilizar para explicar mellor en que como se desenvolve, que figura está un carnaval, que sentido, que se fai, que non se fai. Vamos alá. Bueno, é un carnaval bastante histórico, non? Por fontes orales, bueno, polo Alará decían, non sei en que se basaban, din que xa no 19 se facía, non? Eu, por fontes orales, teño consciencia de que o ano 36, o ano que saltou o golpe, non
foi o golpe de Estado, o sea, cando saltou a guerra, que non houve carnaval, pero no 37 sí, ainda en plena guerra, a xente decidiu facer o carnaval, e desde aquela creo que ininterrompido, non? Poñe aí, por que carnaval e non entroido? Bueno, pois, eu sempre lle chamei carnaval, a min as persoas maiores sempre lle chamaron carnaval, e sobre todo, entruido, en disfraz que facían antes, sobre todo as persoas maiores, para meterse cos nenos, non? Que consistía nun farro vello, non? Un trapo, con buracos. Entón, cando iba alguén disfrazado así, chamaban entruido, non? O que era a festividade e o carnaval, por iso lle chamo carnaval. Respecto, obviamente, na maior parte de Galicia chamase entroido. Consiste nun desfile polo día, cada aldea ten cada súa comparsa, a súa comparsa, non? Tamén faise un baile a noite, un baile, como poña temporalidade aí abaixo, é breve pero intenso, non? Empeza o que sería o domingo pola tarde, un pequeno desfile, domingo pola noite hasta as 3 da mañán, ás 9 da mañán xa salen un lunes as comparsas, hasta que se chega hasta as 7, 8 da tarde, para se pasear un rato, e despois a noite baile outra vez hasta as 4, 5 da mañán, e ás 9 da mañán o día seguinte que estar en pé para facer o recorrido hasta as 7 da tarde, e martes hasta que aguante o corpo, normalmente coa primeira luz do día do mércores de ceniza, non? Pus en sábado entre paréntesis porque hai algunhas aldeas que fan o que é o sábado de piñata, non? Que consiste nun baile a noite tamén, pero sobre todo se facía con vistas a gastar o viño ou comida que sobrou da festividade. E últimamente está tendo así un pouco collendo forza que se chama xuntanza de comparsas, que precisamente os non pode estar ali, pero faise un pouco para escapar dos problemas de aglomeracións que temos durante o carnaval, para a xente poder vivir o carnaval máis íntimo, non? Porque, como explicarei, un carnaval pequeno pensado para ser pequeno. Música tradicional, que me olvidaba, a charla do ano pasado era sobre os gaiteiros, sobre os morenos de Lavadores, concretamente, que tocaron 8 anos na aldea de Pinténs, e todo xira en torno á música tradicional, non cada aldea, cada comparsa contrata un grupo de gaiteiros, tradicionalmente se contrataba un cuarteto, pero pola dureza que xa non quedan gaiteiros como antes, pois ahora tendese a coller 6, 7 que vayan rotando, non? Porque son moitas horas tocando, fijarvos que eu teño un compañeiro gaiteiro e decía que a primeira vez que foi tiña un repertorio de 200 e non lle chegaron o primer día. Hai que tocar moito, entón é moi duro. E todo vira en torno tanto pasacalles como que xa se perdeu bastante, antes se cantaba moito nos bares, non? Tamén era o espacio para... Como é tanto tempo seguido, dá tempo para todo, dá tempo para bailar, tempo para pasacalles, tempo para música de escuitar. É un longo etcétera. Vamos a pasar. Bueno, para entender o carnaval, primeiro hai que entender que as aldeas que hai, son 7 aldeas, aí están marcadas cada unha máis ou menos onde quedan. Penso que no o carnaval é tan fuerte que para que che den o rango de aldea tens que ter comparsa, non? Hoxe en día, desde fai bastante tempo, cada aldea ten cada súa comparsa, como dixen antes, non? Pero, bueno, non sempre foi así, do non, de feito, todos coñeceredes, supoño, polo xacemento, tanto por Cabo Home, non? Pola zona do espazo natural, como polo xacemento do Facho, foi a última aldea sobre os anos 70, 80, teño escutado, en formar o carnaval, en formar comparsa, o que alterou enormemente o recorrido, non? Está atestiguado tamén que hai Pinténs, por exemplo, igual non facías, ou facían igual Vilanova, Liméns, Vilariño, e cambiaban a ruta non era tan fija como se ten constatado últimamente, non? Algo simpático que sempre conto do carnaval, sobre todo cando organizaba eu, é que as reunións que facíamos previas, non? Eran sen sentido, porque non participa nin o Concello, nin participa ningunha institución. Organízase como se facía antes, con algunhas variantes, pero como antes. E a reunión era simpática, porque era dicir, horarios, pois, os de sempre, recorrido, o de sempre, bueno, chao. Non tiña... Todos sabíamos o que había que facer e non había relevancia nesas reunións. Pero, bueno, o que decía, desde fai tempo xa todas as comparsas suelen formar carnaval, no? Salvo casos aislados, un ano nerga, porque, bueno, unha tragedia nunha familia decidiu non organizalo, e en Vilariño tamén pasou algo así, morreu un chaval e decidiron non facelo por estado de ánimo, etc. Depende moito
os casos eses son illados, pero bueno, suelen ocurrir, non? Que elementos definen o carnaval? Bueno, comparsa. A comparsa viveu unha evolución ao longo do tempo, non? Como miraremos nos anos 50, puse unha cita aquí do meu abuelo, que atrevinme a poñer tal. A comparsa inicialmente, cando era o carnaval antes, só formaban o presidente e os socios, era algo exclusivo, porque eran eles os que pagaban o carnaval, non? Cada comparsa ten o seu presidente, discúlpeme, estou aí un pouco caótico. Cada comparsa ten un presidente que é o cabecillo que se encarga de todo o carnaval, o sea, é bastante duro personalmente porque tes que ser o primeiro pola mañán e o último pola noite, o sea, tes que estar para todo, tes que escutar queixas de todo, berrar con todo o mundo, etc. ¿no? Pero bueno, o que iba, antiguamente só os socios pagaban o carnaval, normalmente os chavales, ¿no? Entón poñe esa cita aí de antes, que decía meu abuelo, ¿no? Antes tas os socios, homes, só iban os homes do carnaval, iban ao carnaval. Eran os que pagaban, porque daquela non se pedía polas casas como agora. As mulleres e os vellos ían cando as comparsas pasaban por cada súas aldea e o baile, a noite. E ollo, é curioso, que se alguén pagaba solo medio socio, non conseguía acadar a cuota, tiña que escoller un día para ir ao carnaval. Non podía ir os dous, non? Que máis? Bueno, o estandarte, cada aldea ten o seu estandarte, leva adiante, e os abandeirados, non? Levamos bandeiras, cada vez levanse menos, os en día o habitual é levar dúas bandeiras, non? Vai o estandarte, que sería adiante, e as bandeiras nos lados. Antiguamente levábanse bandeiras, pero que o abandeirado antes, non como ahora intentamos cargarlle aos nenos, non? As bandeiras, pero antes o que levaba bandeira levábano durante todo o carnaval, era un orgullo para él, non? Ir aí solíanse, como veremos, levar unha larga de España, unha larga de Galicia, dúas pequenas en cada lado de España e despois dúas pequenas de Galicia. E cada persoa levaba eso, a veces non había veciños para tanta mantisa. E a idea é ese, no, do desfile. Bueno, vamos, gaiteiros, no? Sempre o culto gaiteiro está sempre, ainda que se lle paga o que, penso que por horas se lle paga moi pouco, pero o que é cariño e farturía que non lle falta, no? Despois están os palcos subestradas, según que aldea, según como lle chamen a xente, que son construcións pequenas que se fan para que cada aldea ten un palco, construe nese palco para os seus gaiteiros e para cando toca a visita, como se pasa por todas as aldeas, como despois explicarei, cada un é onde tocan os gaiteiros un par de pezas, non? Despois están os arcos, que por onde se pasa a entrada de cada aldea, e o baile, que é o palco de dentro, bueno, o baile pa noite, non? Como decimos. Bueno, o seguinte apartado que... Ui, perdón. O seguinte apartado que puxen aí é o de traxes e disfraces tradicionais, que se perderon, é algo que, no? Que é algo que o ano pasado non se comentou, e penso que había oportunidade de comentalo, e que había un traxe específico para Carnaval, no? É moi típico das Rías Baixas, xa miraredes despois típico tradicional, e sobre todo destacaba do presidente, non? Que iba todo engalonado, collía a roupa da Marina, nese caso, non? De cando estaba militar, levaba unha espada moi engalarnado, non? Os traxes eran uniformes, todos os socios solían ir igual, solían levar, pois non sei, donde sou eu no eclesario, por exemplo, levaban un pantalón azul marino, camisa blanca e gorra de palla, era así tal. E, bueno, as mulleres que levaban traxes máis recorda moito das danzas, non sei se coñecedes as danzas de Aldán e de Darbo, na que as mulleres levan como sombreros de flores, que levan moitos colgantes, tal. Despois vamos a ter a oportunidade de miralos, non? Moi bonitos. Ahora, por suerte, empezas a recuperar, non? A xente empeza... Eu onde toquei este ano noutra aldea, pois había un grupo de tesoreras, que eran quenes organizaban o carnaval, pois elas este ano decidiron ir volver a vestir a antigua, non? Sirve moito para volver a distinguir, porque hai tanta xente hoxe en día, é tan caótico que sirve un pouco para volver a distinguir o que é a comparsa do que son a xente dos arredores. Bueno, o percorrido é, como decía, case sempre o mesmo, non? Falando do percorrido, vou a decir o que se fai na actualidade. O domingo, un día propio, cada aldea vai pola súa, o sea, vai recorrendo a súa aldea, no? Cada comparsa. É íntimo, é un pouco improvisado, porque collémolo con tantas ganas que ao final as ganas convírtense en 10 litros de viño e a cousa, pois, improvisas un pouco, non?
sempre hai algún que acaba moi mal por exceso de motivación. Pero bueno, suele acabar o baile, non? Ás 3 da mañán, non? Faixe o baile onde xa acude todo o mundo, desde máis pequeno hasta máis maior, etc. Non? O luns faixe un recorrido por as aldeas de Vilariño, Gresario, Pintense e Vilanova, como veremos agora, e martes, Limens, Nerga e Donón. Puxen aquí que tal vamos de internet, que chegar así, sí. Non hai conexión, va. Bueno, pois vou acudir ao mapa entón, improvisando un pouco. Pouco que decir, aquí está. O primer día xuntaríase o que son as aldeas no centro, onde está a Onda Cruceiro, irían a buscar a Limens e Vilariño, e tocaríase en Vilariño, Io, para xa comer en Io, vais a Pintense, vais a Vilanova, non? Tiña feito en Google Maps aí un mapa un pouco currado, pero bueno, por culpa miña de retrasarme así, non teñen tempo de sacalo de internet. Hai unhas pautas, non? Cada que poñe aí. É un pouco difícil de explicar, non me deu tempo tampouco a facer o que é un esquema, non? Que cada aldea, cando, por exemplo, Vilanova, non? Vamos a tirar de mapa outra vez. Vilanova, cando sole salir Vilanova da non, suele ser as que máis madrugan, non? Porque a certa hora hai que estar no centro e as que máis teñen que recorrer. Pois cando chegan a Pintense, teóricamente, ten que estar esperando na fronteira das dúas aldeas, non? Entón, Pintense ábrelle o paso a Vilanova, Vilanova pasaría, e Vilanova volve a abrir para que pase Pintense, non? E Pintense vai diante, siguen esa orden. Irían Pintense e Vilanova andando ata o Io, non? Ao chegar ao Io, o mesmo, abre Gresario, pasan Pintense e Vilanova, andan un pouco, volven a abrir, pasa Gresario, e van as tres xuntas hasta que se topan con Limens, non? Cando están todas xuntas, por exemplo, siguen o orden establecido para tocar, non? Vilariño diante, Io, Pintense, Vilanova, Limens, Nerga, non, según os días. Que pasa? Que antes de entrar en Vilariño queda de última, ¿no? Antes de chegar todas as comparsas, cando van todas xuntas, ao chegar ao Vilariño, abren e Vilariño entra como con un pasillo, ¿no? E a súa aldea vai a tocar de primeiro no seu palco, entón entra como un pasillo e todos, bueno, os típicos viva tal, viva o carnaval, viva Vilariño tal, entra como, ¿no? Con todos os honores, ¿no? Na súa aldea. E así sucesivamente. Entón, en Vilariño van a tocar por orden Vilariño, Io, Pintense, Vilanova, Limens, tal. Que pasa cando chegamos ao Io, a segunda aldea, non? Salimos de Vilariño, pois exactamente o mismo. Todos coñen esa orden, menos Io, que queda atrás. Entón, xusto chegar á fronteira, non? Do Io, todas as comparsas abren, entra o Io, e chega con todos os honores a súa aldea, ao seu palco, os seus gaiteiros suben a tocar, e Vilariño, que ocupaba o primer puesto, pois pasa ao último, non? E así sucesivamente, vai rotando, hai esa pauta establecida. Pase, sí. Nada máis. Música nos palcos, bueno, como decía, hai unha orden pautada, según o recorrido que me equivocaba, cada comparsa é a primeira a tocar a súa aldea, non? Cada comparsa toca dúas cancións, e tradicionalmente baila a xente desa comparsa, non? Ainda que un dos problemas, como comentarei despois, é que agora metese xente no medio, bueno, non hai o orden ese que tanto había antes. Tradicionalmente dábanse cancións de escoitar, é dicir, primeiras cancións, incluso grabacións que truxen, que despois poñerei, nos anos 90, a xente tocábase unha alborada, tranquilamente, a xente sentábase, aplaudía para seguir o ritmo e tocábase unha alborada, non? Despois seguía unha muñeira un pouco bailable e facíase roda, o sea, a xente bailaba en roda sempre. Os que salían ao medio a bailar eran os bailarines, os que mellor bailaban ou pensaban que mellor bailaban, non? Eso sempre un pouco subjetivo, pero iso, había esa roda, non? Os en día hai comparsas que sobre todo a certas horas xa non fan a roda, non? E os gaiteiros pois xa van buscando a veces máis festa, non? Tocan máis cancións de barullo, de bailar, pasodobles fuertes, tal, para animar, ou bueno, ese concepto cambiou un pouco, non? E despois de que acaban de tocar, non? As dúas cancións, danse os vivas, non? Que tradicionalmente dábanos o presidente, hoxe en día
síguenos dando presidentes se a voz dio permite, senón, bueno, calquera axudante, auxiliar. Olvidaba comentar que, bueno, a figura do presidente hoxe en día non está tan estigmada como antes, non? Antes era o presidente, non? Os poden ir 2 presidentes, suelen ir 2, 3, hai un grupo de tesoreras, aí repártese máis, é máis democrático, non? Repártese máis a responsabilidade, todos colaboran un pouco, e tal. Bueno, trouxen aí un arquivo fotográfico, este é unha comparsa de Vilanova, debe ser sobre os anos 70. Bueno, a foto, esta foto é sacada dun homenaje ao señor Ubaldo, que é un inválido, como vedes está aí na silla, moi famoso en Vilanova, onde traballa moita xente, bueno, hai unha cultura popular formada alrededor da súa figura bastante importante. E á esquerda de todo tedes o presidente, o que era o presidente de Carnaval. É habitual, despois veremos, que le ven unha cinta aquí, unha cinta da bandeira de Galicia, con a bandeira de España, tal. Sen máis, vamos a pasar a fotos actuais. Estes son os estandartes, non? Por exemplo, a da comparsa de Igresario. E aquí á esquerda temos a de Vilanova. Temos aquí o de Donón xa no palco, cando tocan os gaiteiros. Aquí trouxen un palco, neste caso de Vilariño. Como vedes, os palcos fanse de madeira, suelen facerse o sábado anterior ao Carnaval. Entre todos é bastante bonito, non? Porque sempre se xunta xente, non? A colaborar, tal, bastante ameno. E tradicionalmente, forrábase con buso para as letras que querías destacar en Loureiro. Hoxe en día, como podedes ver, acúdese a plantas invasoras, sobre todo mimosa e acacia, que florecen nesa época, como son típicos do hemisferio sur, pois ainda teñen esa floración. Camelias tamén, limóns, búsquese todo de colorido floral, como moi efímero. Aí, aparte, volveuse a recuperar tamén un pequeno pique, sobre a ver quen decora mellor, quen fai mellores palcos, mellores arcos, etc. Bueno, aquí tedes un pouco máis escueto, cos gaiteiros tocando arriba. Tedes os que coñecedes un pouco así o mundo folk galego, tedes a Raúl Galego, que ese ano era o presidente, precisamente. Para mí foi toda unha honra, traelo aí. Aí tedes o de Nerga, aquí incluso tiran de palmeiras, para apañar as bandeiras poñen varas de pino, pero enteiras, poñen os piñeiros enteiros, non se cortan un pelo, con esa decoración floral, como decíamos, resalta, a ver, olla para atrás, suele poñerse o de VV, por exemplo, neste caso Viva Vilariño, suele xogar cosas esas iniciales para darlle esa significación. Aquí gústame moito, personalmente, os dátiles das palmeiras, tamén lle fan bonito. Neste caso temos o presidente aí dándono todo, en primeira fila. Aquí temos outro palco, outro que é sempre de palco, é máis escueto, no ío. Exemplos de arcos, dos arcos que se fan, este o primeiro vou comentar o da vosa dereita. O de Nerga está ao revés, entraríase ao revés, por iso a N ten a forma ao revés. Solen estar as entradas das aldeas, antes, donde se fan os pases, xusto no arco, para que aldea, o sea, a comparsa da aldea que entra en casa, por así decirlo, entre xusto por debaixo do arco. Tamén hai trampa, por exemplo, Limén suele facer un arco móvil, que sacan o arco, pasamos os comparsas como podemos por debaixo, despois deixan un lado. Fan así un pouco trampa, non? Este é un exemplo de baile de dentro, tamén se suele decorar igual, sobre todo aproveitando os períodos de chuva, cando non chove, aproveitas para ir para fora, va a empezar a forrar un pouco, tal, e cando chove, pois, xuntámonos todos dentro, e fais o baile de dentro. Bueno, e puse malabarismos, o viño tinto, non me podía esquecer, o viño tinto é tamén gran protagonista da festa, solo se suele beber viño tinto, non? Que? Os caspos nenos, como decían, ou pos cubatas, a certas zonas, pero bueno, puxen a imagen porque me parecía simpática. Pobre home. E despois puxen aquí enlace a vídeos para comentar que vos trouxen aquí. Bueno, se vou moi rápido, calquera pregunta, que penso que son de falar hoy. Como vamos de tempo? Ui, vamos ver. Vale, no, este non era, perdón. Aquí está, vida de nacimiento. Bueno, este recurso xa
xa pudimos ver o ano pasado, non? Vemos aquí... O vídeo empeza coas mulleres vestíndose como se vestían antes, non? Co traxe tradicional, como vemos. Moi floral todo. O que tiña apuntado nunha folla aquí. O sonido non ten, Así que... Despois sí que para os outros, pois van normalmente. A ver, para coller aquí. Teño as sueltas. Como vedes, as cintas. É curioso, verdad? Esquecíame de comentar que cando o ano pasado vin aquí as charlas, o sea, o seu encontro sobre o entroido en Galicia, había un fenómeno decorativo de poñer cintas no sombreiro, bastante típico nos carnavales de Ourense e así, que facíase moito tamén no Ío. Perdeuse, pero recordaba, non? Igual que o dos generales da Ulla, recordo o presidente, non? Parece que hai un trasfondo común de facer un desfile militar, unha parida dun desfile militar, dito de xeito máis vulgar, non? Do ano 51, que collido na universidade. Non ten desperdicio, para min é unha joia, é máis... Sí, de feito, que mo pasou, o primeiro que empezou a difundir, díxome que foi Beiras, precisamente quen lle informou deste vídeo. Está, se non me equivoco, que veño un pouco indocumentado, en certo sentido, está no arquivo da Universidade de Santiago. Bueno, vou a darlle un pouco para diante para non... Bueno, isto é como era antes, non? Así, hai aquí está, aquí vemos o desfile xa, non? Non sei se é luns, descoñezo se é luns ou martes, non? Porque hai un certo percorrido que se repite. Como vedes, daquela, aquí temos o exemplo de cando só iban os socios ao carnaval, só van homes. Bueno, as bandeiras eran moito máis numerosas que agora, non? Curiosamente eran menos personas, pero levaban máis cousas. Normalmente iba o presidente, sobre todo vai destacar o de Vilanova, que polo que se coñece o que máis en galardonaba, e solía ir diante do estandarte dando os vivas, non? Solía levar unha espada así de vacile, que tamén recordamos de Manzaneda, curiosamente, non? Que sempre levan o paraguas ou a espada, iba diante dando viva tal, viva o carnaval. Como vedes, eran disfraces uniformes, non? Aí tedes o presidente, precisamente, foi neste caso de Pinténs, todos con bandas, sombreiros de palla, vedes que é bastante uniforme, grupos de gaiteiros, sempre hai algún que baila máis. E a ver... Non sei se había casos de... mira, aquí todos os pases, isto é interesante, non? O que vos comentaba antes. E aquí, a unha comparsa abre, descoñece cal é en concreto, e a outra pasa no medio dela, non? Para min é dos momentos máis especiales, porque topaste con dos veciños de toda a vida, pero noutro ambiente, sempre se cruzan os vivas, non? É bonito. Os gaiteiros, por exemplo, sempre se dá unha seña, non? É característico entre eles como costumbre. E aí vedes. Naquela era moito máis fácil. Aquí tedes outra vez, non? Neste caso é a comparsa do Ío, do Igresario. E co centro hai un problema aí de toponimia, que, o Ío, que se chama o Ío Centro Aldea, onde está o cruceiro, non? Todavía se lle chamou Ío, pero perdeuse o carnaval durante 15 anos, ou unha cousa así, un lapsus temporal aí, e cando se recuperou, perderase o estandarte, perderase todo, e fixeron o estandarte e puseron Viva a Xuventude de Igresario. Tal é a forza do carnaval que ahora xente se lle chama Igresario en vez de Ío en Aldea. Entón, aquí temos a proba, bueno, podemos entreler aí, non? Que pon Ío, pon Viva la Juventude de Ío. O presidente, como vemos, todo empirifollado.
os gaiteiros. As veces as comparsas son pequenas, e sobre todo pola mañan. Aí tedes o presidente, como decía, diante do estandarte, había esa formación típica, diante do estandarte dando os vivas, non? Todo parece o mismísimo Franco na época, todo en elano. Só me quedan 5? Teño que apurar. Vale, ok. Iba a poñer un vídeo dos anos 90, do ano 90, o sea, fai 26 anos que conseguín. Entón, casi teño que escoller un deles. Vou coller o... Vale. Sí, claro, me fallo. Un vídeo que me... Oi, pasouse a formato digital fai pouco, era o VHS. Non sei como vai andar de volumen, ten unha especie de grabación ao principio, pero podo subir aquí. Isto sería o lunes a mañán no IO. Para que vos fijedes que ano 90, fai 25 anos, ainda era un carnaval moi pequeno comparado co que hai agora, non? O que vos tía a típica roda, e bueno, aquí xa a xente xa se animaba a meter máis, non? No outro vídeo que non vimos enteiro, había 4 dentro da roda, non se atrevía ninguén a bailar, non? Era unha cousa tal. Sí, perdón. Bueno, escuitades máis ou menos, non? Debe ser unha desafío. Bueno, non é que se escoite. Creo que se escoita. Non, sube o volumen. O vídeo non é de moita calidad, non sei por que quería traer, no, o que era a actualidade con algo intermedio, que sería isto co que se conserva no 50, aí saltos entre despois. Son vídeos caseiros, perdona que traen. Parece que teño un desfase dos tempos apuntados con respecto. Por aquí traio sempre do desfiles, anos, como mirades, hai menos bandeiras, hai máis xente. As bandeiras transversales estas que vedes xa non se suelen levar agora, perdense. Cambiaron os disfraces todos, agora xa cada un vai como lle peta, non? Xa é un pouco máis caótico, pero bueno, comparado co que hai agora, son 4 gatos, eso vos digo. Que máis? Teño que calcular máis ou menos os tempos que teño apuntado. Aquí tedes outro exemplo de roda, xa en Erga, se non me equivoco. E a ver se hai un exemplo dos vivas que eu dudo. Bueno, como vedes é moi, perdón pola expresión, caralleiro, non? É moi de bailar, cantar. Por falta de tempo non vou a poñer máis, senón non dou remata. Bueno, quería finalizar planteando os problemas que hai agora no carnaval. Penso que compartido con moitos outros, bueno, entroidos, no, de centro de Ourense, problemas que teñen en Laza, en Sinzo, en Verín, no? Sobre todo turismo e masificación. A masificación penso que, sobre todo, pos carnavales rurales é moi problemático, no? O efecto chamada, no caso do IO, bueno, foi, sobre todo, cousa de fai 10 anos, no? O baixón no Carnaval de Cangas. O Carnaval de Cangas é un carnaval de murgas, tamén bastante chulo, pero o seu xeito distinto, que solía terminar o que é o mércores de Cinza co enterro do Momo, non? Pero xa non ten chamada, a xuventud prefere ir ao IO a facer botellón e divertirse en plan libertinaje, non? A veces confúndese libertad con libertinaje, non? Noutros da zona tamén, en Moaña, hubo un ano que vi o programa Lalá e fixo moi ben, non? Porque explico o carnaval como é. A verdade que
hai que reconocer que fixen a cousa ben, pero foi contraproducente, que fixo unha publicidade do carnaval do IO enorme, e o ano seguinte notouse en xente de toda Galicia, enormemente, non? Hubo un boom, non? E despois, medios de desinformación que, por conterme nas formas, non? Como, pois, bueno, non me contei moi, que puse en Parvo de Vigo, pero o Faro de Vigo con nós temos unha cruz, temos algo inexplicable. Pon que se regala viño gratis, que é multitudinario, que cada un fai o que quere, en plan, totalmente, nunca se interesaron por saber como se organiza o carnaval, o sea, eu que levo toda a vida, como dixemos, no que é a organización na vida, o único que entramos en contacto con eles foi para chamarlle atención por cousas que se poñían que non eran. Despois, Canal Vía, non sei se o coñecedes, un canal menor, ten bastantes vídeos en YouTube tamén, fai reportajes, quer dicir, o Alalá foi é un maná comparado co Canal Vía. O Canal Vía o que fai é entrevistar a xente susto do botellón, o sea, a xente que máis daño fai polo que é a conservación do carnaval, e non se interesa nin por que se fai, nin que sentido ten, nin nada. É unha cousa que eu, de verdade, non entendo, non? Aquí tedes un exemplo comparado coa imagen anterior da multitude, e non é moita, suele ser peor. Para facer as rodas hai moitos problemas, non? A xente métese no medio, non é imposible que as aldeas teñan ese tal. E, bueno, xa remato rápido, non? Acabou. Problemática, o que eu lle detectei, no demográfico, cambia na sociedade, cada vez somos menos chavales na aldea, e non hai pandillas de cada aldea como había antes. Agora eu podo ter colegas aquí en Pontevedra, veño todas as semanas a andar con eles, non hai esas pandillas que habían antes, que eran os que organizaban realmente o carnaval, non? Ontolóxico, é un carnaval pequeno, pensado para ser pequeno, non? Entón, con moita xente, queres ou non, é imposible facer a roda, e os pases que víamos antes de abrir e pasar son imposibles, porque hai xente descoñecida que non sabes cando pasou a comparsa ou non, porque hai tanta xente que é unha animalada. Sobre todo, mira, estamos falando de 5.000, 6.000 personas que se xunta, é unha animalada. Entón, aparte, despois, bueno, os problemas que nos chegan tipo, hoxe en día podes ir ao IO e non ir ao carnaval. O sea, podes topar con xente que está de botellón e non entender o carnaval, nin ir a él, nesas datas, non? Porque hai xente que incluso falta de respeto, poña aí, ou cosas incomprensibles. Hai xente que vai que non lle gusta a música tradicional, de estar pasando por unha pandilla de 40 personas, e decir, yo las gaitas estas que hacen aquí, tal, los novos que non me gustan, cosas sin sentido que eu nunca entenderei na vida, de verdad, porque dirá que considero-me festeiro e teño ido a festas por toda Galicia, pero sempre intento respetar e enterarme de que van, polo menos, non? Eso, faltas de respeto, que non podas paixar a comparsa, que che empujen os gaiteiros a ese nivel, estamos falando, non? É unha animalada. De verdade que é bastante serio, non? Pero, bueno, é unha constante que está... Que, bueno, apuntaba Rafa, non? Creo que se publicou un artigo sobre como o turismo, en parte, o efecto chamada. Personalmente, eu nunca lle cerrei as portas, teñen vido comigo amigos ou xente que se interesa, que ven porque lle gusta a festa, pero hai xente que ven porque pensa que beber na rúa, non? Como decía o Faro de Vigo, que daba viño gratis, que era todo un maná, non? Como decía, era incomprensible, non? É unha xente que ven, que quere ver como é, que se interesa polas bailes, polas rodas, polas tradicións, pois benvito sea, son o primeiro en abrirche os brazos, non? É esa costumbre, non? Penso que en todos os sitios é así, non? Ti non vas a ir a un sitio e querer ser o amo da festa, tens que intentar comprender como vai, falar coa xente, e a xente, normalmente, e máis en marcos rurales, cando chava os brazos, ábrenos, pero de todo, sempre non vas ter problema, non? Dache a vida. E así, sin máis, hai un servidor en tempos de presidente, moitas gracias a todos. Xa choveu. E nada máis, calquer duda, aí rapidamente, para non comerlle tempo a seguinte conferencia. Bueno, despois desta visión tan interesante de Damián, que complementa moito a visión que déramos o ano pasado, porque agora temos o propio sentimento da xente que o vive, non? Porque moitas veces, eu quero facer fincapé nesto, a veces dentro dos medios de comunicación e todo, a veces hai unha visión un pouco terxiversada, que son os propios organizadores os que moitas veces deturpan os entroidos, non? Se ven hai xente que ten un afán tremendo porque o seu entroido nunha competición trae a moita xente,
Normalmente a xente que realmente o vive, o que o leva organizando, é a que máis sufre estes procesos de conversión dunha festa como o Entroido nun auténtico espectáculo teatral para masas, non? E perdendo toda a súa esencia. Por eso é tan importante que falen eles de como se vivía, de como viven e do que están sentindo ante o que está pasando nestes últimos anos, sobre todo neses entroidos máis coñecidos a nivel, iba a decir internacional, non? A nivel galego e a nivel do Estado, porque para que o noso entroido como fenómeno cultural se coñece internacionalmente teria que haber unhas administracións competentes e con sensibilidade e con unha visión do patrimonio que teñen entre as mans e non o temos por desgracia e así estamos. Eu sempre aproveito para largar. Hai que largar. Tendes agora Hai que largar, no a ocasión de preguntarlle o que querades, sin problema. Se Eu, non, ao final... discúlpame en certo grado, porque, bueno, ando... Rafa se sabe, ando metido en mil historias, ao final, o que moito abarca a Boca Preta, quería traer máis fotos, sobre todo antiguas, non? Máis vídeos, pero, bueno, espero que teñades unha visión de como é o carnaval. Non sei se fostes algunha vez, algún... Si... Bueno, calquera cousa, vos outro, me enrollo. Tens algunha pregunta que facer? Mira, eu tiña unha pregunta que xa pensábamos facela onte, pasa que ao final marchamos. Era para preguntarle os da Pito mesmo que chegou a preguntar a ti. É dicir, contemplades de algún xeito, é dicir, ou vedes algún xeito de controlar ese descontrol, esa falta de todo que se xenera? Levámoslo pensando durante anos, non? A miña visión é que é casi imposible, por iso se están dando cada vez esas manifestacións de un serán pre-carnaval para xuntar a xente que queremos ver eses días, non? Eu gusta máis as festas multitudinarias, como non, pero o carnaval, nós temos un detalle no noso baile algo feo, non? Que a xente que non coñecemos normalmente ou nos insiste moito ou nos deixamos pasar no baile, porque non por mal, sino por experiencias de que che ven a xente desfasadísima, tío, con borrachos non se pode falar, de tirarche os palcos, de sacar a peña os gaiteiros fora do palco, todos, pero ser maladas, unha cousa, a Guardia Civil viña a seguido, era algo así. Que como contemplamos, perdón, que me veo polas ramas, ou que pase de moda ou volvan a facer. Creo que, por exemplo, en Moaña empezas a recuperar un pouco o rollo de comparsas, non? Si que miras a xente xoven interesada por xuntarse e facer unha comparsa. As comparsas deles non son por aldeas como aquí, non? Son grupos de amigos que van todos disfrazados igual, preparan unhas cancións, non? Típico Murga. E van polos bares. Se volven a recuperar eses carnavales, non? Si tal pode ser, pero bueno, a fama está collida e hoxe en día, recordo un martes de carnaval chovendo como Dios, chovía bastante, íbamos pa Donón, susto que pegou sur o temporal de Prelta, non? Pois a xente supoño que pensaría que non se iba a salir, como non se saliu este martes, por exemplo, este martes carnaval, desde facía décadas que non se salía, non, polo temporal. Pero basta que había dous que por WhatsApp avisan e seus colegas, aquí hai un fiestón de la hostia, tal. Aparecenche despois 4 coches aí cargados de peña con whisky barato, todo tipo de vodka, etc. E ármancha, no? Este ano, por exemplo, o lunes que choveu, creo que foi no colexio do Ío, no? Que está apartado, ten unha zona moi coberta, toparon ali, non sei se eran, tuvo que ir a policías, desalojar 300 personas, estaban ali con músicas, con aparatos, toda a hostia. Por iso vos decía que podes ir ao carnaval, o sea, podes ir ao Ío e non ir ao carnaval, podes atoparte con multitud de xente que non sabe por que vai, nin sabe é unha cousa, pero se parece surrealista, pero é así, non? Solucionar, non sei, a miña proposta foi traer a Juan Magán o lunes de carnaval para que se leve toda a tropa que lle mola esa música, tal, que non sei. La verdad que non sei como van a facer, si pode que pase de moda, non? Así como se puso de moda, porque como vistes no ano 90, éramos 100 personas por comparsa, xuntabas no momento de auge, quero decir, pola mañán sempre estamos 4 gatos, porque quen se levante despois do día anterior, non? Sempre estamos os mismos, non? Pola mañán somos 4, pero pola tarde, no momento de auge, éramos 80, 100 personas por comparsa, iso sumas 700 personas a lo sumo. E agora, pois imagínate, son como antes, ou incluso menos, porque hai menos xente na aldea, son 700 personas da zona, cos seus fillos, con amigos, e o resto, pois xente que che vende
Hai xente que se integra, por exemplo, hai unha pandilla con nós de Vedra, que leva vindo cousa de 7 anos, 8 anos, porque eran amigos dos gaiteiros, que contratamos, e moi ben. De feito, xa son casi máis rebeldes que a nós, cando a xente non se lle aparta, pues, adiós. Ou non deixan bailar, non? Non sei se contestei a tua pregunta, pero... Home, eu fago a proposta de recuperar unha tradición que é botalos ao mar. Tamén é verdad. Empezades a recuperar eso, cada ano botades a 200 ao mar. Dito isto, en tono satírico, non vai ser que me leven a Audiencia Nacional por apología. Estamos no Entroido... Ahora que se fai o baile ali na caracola de Cabome, que dan polo acantilado. É unha opción, non? Porque está pasando eso, hai moita xente que vai, pode ir de fora, pero hai moita xente que non coñece os protocolos propios do Entroido, e os entroidos que parecen que é algo caótico, non é caótico, hai unha orde, non? Entón, cando un chega a Laza e lle bota farelo a un peliqueiro, pois eu entendo que para eles eso merece a amputación de brazos, de forma satírica, obviamente. Normal. Ou tocarlle a máscara, entón hai moita xente que non coñece o funcionamento, entón para isto é mellor que o vexan na tele, ou que vayan á Cidade de Cultura, e ali se monten unha Love Parade subvencionada pola Xunta, e entón deixen a xente facer o entroido tradicional ou carnaval de ello como debe ser. Bueno, moitas gracias. Hai unha pregunta. José. A verdad que me consta que por lo menos no se pertenece nada. Pero tengo información de varios grupos que realmente neganse a ir ao carnaval De grupos tradicionales. Non valen 5 caixas de cervezas, ni 5 botellas de whisky, ni bolito de cola. Non sei se me explico. Non entendí esa última parte, disculpa. Fala un pouco máis alto. Fala un pouco máis alto, Bruno. Ponte ese. Quero dicir que teño unha información en moitos grupos que non son chamados para tocar no Entroido de Río, no Carnaval de Río, entón hai xente que presenta, porque parece ser que, ahora non me Sí. os obrigan a tocar por 10 horas ou 12 horas diarias e continuas. Sí, hasta que os letreiros os babean e non poden máis. É certo. A cambio de un número determinado de caixas de cervezas, de botellas de whisky, Comidas, sí, o sea, fartura. Sí, eu... É moi duro, moi duro. Eu entendo, non? Se eres gaiteiro e vas ao Carnaval do Río a tocar por cartos, non ganas un chavo, porque fote a conta que sacas €1 por hora, algo así, cobra cada un 300 euros, non sei, por aí. Eu fui a tocar este ano. Tes que ir, si vas é porque gustache, coñeces, acabas coñecendo a xente abre os brazos como se foras un irmán ou máis, non? Tes comida, bebida, todo o que pidas como gaiteiro a lonter, non? Adoramos casi, os gaiteiros están idolatrados. Tes que ir porque realmente conectas, non? É certo, penso, e respeto, son o primeiro, non? Eu son músico, bueno, considero-me músico, é moi duro, son moitas horas, tío, iso... Non todo o mundo vale, o sea, é normal. Entendo que esa xente que non queira ir porque non rinde, o sea, non... É xente que non lle gusta estar tocando... Teñen a moita honra casi todos os grupos de gaiteiros ter pasado por Río, por Vilariño en concreto, eso é casi, vamos, unha prova de resistencia de un gaiteiro. Bueno, a comparsa máis dura é a de Nerga, normalmente. Digoche porque a parte 5 ali, foi onde naceu o Carnaval, Nerga é unha animada. Teño compañeros que tocaron Nerga, eso. Acabar o domingo ás 4 da mañán, despertarse ás 8:30, acabar o baile ás 5 da mañán o lunes, levantarse ás 8:30 e acabar o martes ás 9 da mañán, tío, eso é moi duro, o sea, hai que tocar moitas horas. Vale que te anima, a xente anima moito, sí. Aparte susto en Nerga, no? Que aguantan os vellos, que parece sacado de mito, aguantan os vellos bailando hasta 6 da mañán tranquilamente. No, hai moito gaiteiro, non? Anxo quere preguntar. Quería facer dúas cousas, un comentario de algo que pasara, que lo visto, non sei se nos anos 60 ou 50, non me lembro, de un grupo de Vigo que fora contratado, non me lembro para que barrio, e entón, claro, eles foron, tocaron o primeiro día, e ao día seguinte, pola mañá, cando foron buscar os gaiteiros xa estaban
Se le pasa. Bueno, eu sin criticar a ninguén, sei de... Vamos, levo toda a vida 6 casos, sei dunha vez un tamboreleiro un domingo que estaba dándolle, que de e tal, abriu a muñeca e faltaba todo o carnaval todo o lunes e martes, pobre home. Tengo que pedir un recambio que non tal. Hai moitos, sobre todo, bueno, sin discriminar a ninguna comparsa, espero que non haxa ninguén por aí, pero en Nerga decían que era moi esclavista, tío. Nos intentamos tratar ben os gaiteiros, non? Total, pero en Nerga en plan, toca. É jodido, eu fui gaiteiro, a perspectiva do gaiteiro é en plan, hostia, estás tocando no baile hasta as 5 da mañan, pa 4 borrachos que che quedan ali, que despois van a aparecer as 2 da tarde, non che van a aparecer pola maña a primeira hora cando tens que estar ti tocando. Eu aí comparto a veces a visión así de, como músico, comparto a visión de, eu prefiro rematar antes o baile, que por rematar antes non vai ser menos festa, sobre todo tendo o día seguinte tanto que facer. Cerras o baile as 2 da mañan, con xente que haxa, e o día seguinte, pois, festa todo o día, non? Pero hai hubo esa teima durante tempo de que encerra máis tarde é mellor baile, sabes? Para mí non é así, pero bueno, eso cada un que... Bueno, pois vamos dar paso agora a seguinte conferencia, e depois ao final, se hai algunha pregunta máis, ao final de todo podemos falar. E, bueno, gracias por ver. Nada, a vos, perdón, cheguei susto a tempo.